Lectura do Santo Evangelio segundo San Xoán. En aquel tempo, dixo Xesús a Nicodemo: E ninguén subiu ao ceo, fora do que baixou do ceo, o Fillo do Home. Como Moisés alzou a serpente no deserto, así debe ser alzado o Fillo do Home, para que todo o que cree nel teña vida eterna. Pois de tal xeito amou Deus o mundo que lle deu o seu Fillo unixénito, para que todo o que cree nel non se perda, senón que teña vida eterna. Palabra do Señor. O comentario de hoxe foi redactado por Ángela Comesaña. Este domingo celebramos o Día da Exaltación da Santa Cruz, tan importante para toda a humanidade. Mediante a cruz, Cristo sálvanos a todos, pecadores, como facía a serpe no deserto que colocara Moisés. Ollar esa serpe con fe curaba. A quen curaba? As persoas que falaron contra Deus, que desprezaron as grazas recibidas del. Porén, o noso Señor é paciente e comprensivo, e a súa misericordia non coñece límites. Por iso, perdoou e segue a perdoar a todos os pecadores que se arrepinten de verdade. Cristo coñece as nosas debilidades, non só porque saiba o que hai dentro dos nosos corazóns, senón porque El mesmo converteuse nun de nós. Deus Todopoderoso rebaixouse, descendeu para que nós poidamos subir. Dormiu nun pesebre, acompañado por animais e pastores. Xuntouse cos máis desfavorecidos e non levou outra coroa que a de espiñas. Cando os soldados que lle golpeaban facíanlle adiviñar quen fora, el sabíao, el recoñecía a cada un deles. Non nos esquezamos, como os seguidores de Cristo que somos, de coller a nosa cruz con entusiasmo, aínda que custe, porque ese é o sinal do cristián. Con ela podemos poñerlle o signo máis a todo. Non estamos a facer nada que el non fixera antes, como exemplo para todos nós. Cando esa cruz pese moito, imitemos a Nicodemo e teñamos unha conversación sincera con Deus, para que nos axude levala, aínda que sexa paseñiño, recoñecendo con humildade as nosas fraquezas e collendo forzas no único que pode fortalecernos. Cristo é a luz que ilumina e afasta toda a escuridade, a roca na que apoiarnos cando no pese a nosa propia cruz. Recordemos que Xesús non viu polos xustos, senón polos enfermos. O versículo que lemos en San Xoán 3:16 resume a boa nova do Evangelio. Deus Pai manda ao seu único Fillo porque quere a nosa salvación. Nós só temos que crer e obrar segundo a vontade de Deus para estar con El durante toda a eternidade. Por lo tanto, adoremos ao noso Señor Jesucristo, morto e resucitado.